O Bloque Nacionalista Galego logrou un acordo unánime no Parlamento dentro do seno da Comisión de Pesca para que os fondos non executados da liña de axudas ao marisqueo polo cese de actividade durante o estado de alarma, dotada con 5,2 millóns de euros, sexan de novo destinados ao sector. A Xunta, a conselleira, publicitou que tiña 5.200.000 euros para gastar en esas axudas e nós sabemos, ademais facendo determinados cálculos e falando coas confrarías, que esos 5.200.000 euros non se van a agotar, nin moito menos, precisamente en esa convocatoria concreta. E nós o que pedíamos era, moi ben, usted ten esa convocatoria aberta, a xente que poda, que cumpla as condicións que se presente, agora ben, todo o que non se execute destes 5.200.000 euros que non vaya de novo ao fondo común para distribuir logo en outras cousas, que revirta tamén en mellorar cuestións do sector do marisqueo. Hai moitísimas cuestións e moitísimas necesidades nese sector e quero dicir que é un obxectivo que entendemos que é moi beneficioso para o sector marisqueiro e por iso tamén estamos satisfeitos de que fose apoiado por todos os grupos no Parlamento. Os nacionalistas tamén lograron sacar adiante outro acordo, neste caso en relación ao Museo do Mar de Noia, polo que pide á Xunta que se dirixe aos grupos de acción local de pesca para lembrarlles os deberes que asumen cando son beneficiarios de subvencións públicas da Consellería do Mar, en concreto no relativo ao cumprimento das condicións establecidas na realización das actividades que fundamenta a concesión da subvención.